Se non preguntades nada, podo falar eu. Desculpa. Sei que alguén que... Un comentario para Vieito acerca dos topónimos na onomástica da lírica medieval, especialmente nos nomes dos trovadores. Vexo que continúa utilizándose Fernán Páez de Tamalancos. Alternan as dúas, Talamancos, Tamalancos. Claro, é que cando é identificable un Tamallancos. topónimo, hoxe o topónimo é Tamallancos, temos indicios de que xa era Tamallancos na Idade Media, de maneira que probablemente houve aí un erro de transmisión do nome. Ás veces estas grafías alteradas sobre todo os sobrenomes toponímicos dos trovadores que axudan a identificalos con territorios galegos, se se transmiten con variantes dese tipo, pois perdes esa identificación. A xente de Lalín, por exemplo, prefire que Nuno e Anes de Cercio se pronuncie de Cercio, que é o nome que ten na actualidade a parroquia, que non o Cerceo que figuraba cando estudábamos nós, que parecía que era un topónimo irrecoñecible. Pero sorpréndeme, por exemplo, de Tamalancos, que se manteña a grafía con un L nada máis, cando o topónimo é ben identificado. Nese mesmo camiño, nese mesmo sentido, creo que aínda que hai algúns nomes de trovadores medievais que a Academia normalizou, creo que eran 3 ou 4, non sei por petición de que organismo, de que centro escolar ou editorial, xa non lembro, creo que aínda están sin normalizar os nomes de todos os trovadores, tanto galegos como portugueses, desde a lingua galega. Do mesmo xeito, non sei se sucede o mesmo cos nomes persoais e os nomes de lugar das lendas tanto artúricas como troianas como todas as lendas antigas, non? Creo que aínda a maioría da xente non sabes, non ten claro se ten que decir Heitor, Héctor, etcétera, etcétera, non? Eso, un comentario. Sí, bueno, no que se refire á lírica galego-portuguesa, digamos que hai diversidade hai os editores portugueses, basicamente xa escriben, traducen xa directamente ou actualizan para as grafías, por exemplo, na página esta de Lisboa, actualizan os nomes para as grafías modernas portuguesas. Hai xente que cree que os propios nomes dos trovadores que os propios nomes dos trovadores galegos se teñen que escribir con LH ou con unha forma portuguesa porque só os coñecemos a través das edicións portuguesas, non? Entón, pois, digo que creo que era un pouco necesario ter a nosa propia lista. Sí, hai os criterios para, digamos, os criterios para poñerse todos de acordo ou unificar con Portugal, claro. Pero no caso dos nomes fundamentalmente mantense o nome, a grafía que ven no manuscrito. Pero pode haber varias grafías tamén. Sí, pois grafías con H, con H, Xoán, por exemplo, ou sen ela. Digamos que non hai uniformidade, non hai acordo, digamos, para iso, non? E o mesmo tamén para editar. Hai que facer unha xornada sobre iso. Para editar depende do andajo textual, pero para normalizar os nomes é distinto. Sí, sería unha cuestión a tratar, pero non é fácil, creo que non vai ser fácil. Non, porque a práctica dos autores portugueses, como está en litera, é poñelos en portugués moderno, como acabas de dicir ti, non? Entón, Non, iso é imposible.
En canto aos gregos, hai un proxecto en marcha, En? non? En canto aos nomes gregos, digo Sí. que hai esta... Ti podes falarme Sí, sí, sí. Bueno, en canto aos nomes gregos, hai un proxecto no seo da Real Academia Galega que está a profesora de grego, Teresa Amado, facendo unha base de datos para ver todas as variantes de nomes que aparecen nos textos literarios e ver a súa adaptación para o galego moderno. Entón, ela xa ten bastante avanzado este traballo, falta por facer pois a homoxenización final, onde tamén ten que ver a guía dos nomes, claro, a guía dos nomes galegos que está recén publicada, eu que sei, Heitor vai ser Heitor, a forma estándar, pero hai moitas outras bastante máis complexas e a base de datos que está compilando ela cos formas gregas, formas casteláns medievais, formas galegas medievais e as formas modernas vai axudar moito a aclarar nese sentido.